A presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, achegouse esta mañá ata o Peirao de Rianxo para comprobar a marcha das obras de construción dos novos departamentos para usuarios no Porto. A actuación cun orzamento de preto dos 2 millóns de euros iniciouse xa hai varios meses, co derrubo dos antigos, construídos a carón da capela de San Bartolomeu. O proxecto prevé a construción de case medio cento de novos departamentos para uso de mariñeiros e mariscadores deste peirao. Contarán con todos os servizos necesarios, como son auga, electricidade, saneamento e mesmo preinstalación para as redes de telecomunicación. Ya se han demolido los 3 edificios que había y vamos a construir 2 para dar servicio a la demanda que hay ahora mismo en el puerto. El proyecto que estamos desarrollando es un proyecto bastante singular, que va a tener una geometría novedosa y que además pretende abrir el entorno y dar visión a la capilla que existe en el muelle. Los departamentos que van a utilizar los armadores son de unos 20 metros cuadrados y tienen una instalación de baño, tendrán también instalación de agua y de internet y bueno, la inversión que vamos a hacer es de 2 millones de euros prácticamente. El plazo de las obras es de 18 meses y esperemos que estén rematadas a finales de verano del 22. Segundo o patrón maior, Miguel Ángel Iglesias, a actuación era unha bella demanda da confraría, xa que as antigas instalacións foran construídas hai máis de 30 anos e presentaban un estado de abandono importante. Que estaban, as paredes xa case caían, co vento, tambaleaban, e xa unha demanda de fai moitos anos este proxecto de facer unhas casetas novas. Agradecemos a inversión esta que se vai facer aquí nas casetas porque era necesario facelo. Portos facilitounos unhas casetas de obra, en principio, para guardar as cousas, e a verdad que estamos alojados nunha zona que chegamos a un acordo en ubicalas, por ahora vamos tirar así hasta que acabe a obra nesas casetas. Pois unha vez estén as casetas, sortearánse. Penso que en principio a xente que está ubicada e depois se sobra aos demais usuarios que queiran acceder a ela. A visita da presidenta de Portos foi aproveitada tamén polo patrón maior para recordarlle outras demandas pendentes de realizar no Peirao, como son a mellora dos pantaláns da terceira lista ou os dragados en diferentes concesións do Pósito.